tal, señoras e señores? Como están? Son as 7 menos 3 minutos da tarde. Aquí estamos os do Voltas co Prato como cada tarde cociñando en directo. Xa sabedes, na televisión de Galicia. Por qué? Porque esta é a única, a grande, a espectacular, Hugo, tío. Eu non sabía que tiña que ir por ti. Estaba na outra cámara. Farme quedar mal xa na máis empezar o programa. Pode ser, compañeiro, por favor. Seguídenos, veña, en @Voltas co Prato, porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Sí, sí, aí. E ademais, hoxe temos dous cociñeiros que... vai mandar, vai mandar. Vámonos chamar. Señoras, señores, recibimos cun fortísimo aplauso os artistas, os cracks deste programa que pasen. Xulio Mato e Begoña Vázquez, un aplauso por eles. Pimba, pimba. Pois aquí estamos, os do Voltas co Prato, as do Voltas co Prato cociñando, ou a punto de cociñar. Casi. Hoxe é un día especial por varias cousas. Porque eu creo que o programa... Temos aí unha señora entrando. Benvida, pode pasar, suba, suba. Sí, sí, suba, tranquila. Tranquila. Vostede... Isto é o que pasa neste programa, que a xente entra en directo, é así. Vale, temos varias cousas especiais no programa de hoxe. A xente que ven é especial, verdad, Begoña? É moi guai. E dous, temos unha cousa de recibo, señoras e señores, que a min faime moita ilusión. Vamos a mandar un bico enorme a Celia Canicova, de Arnois, porque hoxe, neste preciso instante, agora mesmo, está vendo a Voltas co Prato e fai 100 anos! 100 anos, 100 anos! 100 anos, sí, sí. Así que moitos parabéns, Celia. Xa sei que che encanta o programa, sabémoslo de sobra. Recordades un día que nos enviaron un vídeo dunha señora vendo o programa nun Tesla? Sí. Pois é esa señora. Ostras! Sí. Que ganas aí está, a señora do Tesla. Dixéronme que a súa receita favorita que mellor fai é o caldo. Buah, así que rico. Un bico grande, gracias por vernos habrá caldo nesa casa. todas as Que rico, tardes. que rico. Bueno, así que Begoña de Ourense, de Verín, decidiu... Son de Ríos, pero bueno... Bueno, do Ríos... Son adoptado un pouco por Verín, do está Ríos, ben. decidiu que era boa idea que viñera a xente de Laza aquí. Sí. E coidado cos que veñen, A ver que nos trae, señoras e señores, Xacobo de Laza. Boas, son Xacobo de Laza, veño a falar da Romería Pontefarruca que a celebramos o último fin de semana de agosto. Para xantar damos churrasco e pulpo, pero bueno, queremos que nos digades algunha idea, algunha nova receta este ano para xantar. Como vedes vou así con este outfit tan característico de Galicia, estarei no programa como xurado, non irei só para degustar o que nos propoñades, tamén vos levaremos un pequeno agasallo. Así que nada, vémonos pronto, mil gracias a vos. Un aplauso para Xacobo de Laza e para toda a xente do Pontefarruca, Porque é unha pedazo de festa que Begoña coñece moi ben. É unha romería das boas. Este ano, mira, eu antes era sempre o día 14, 15 e 16 de agosto. Sí. E sempre me cuadraba mal porque, claro, teño que traballar nos restaurantes. Polo que sexa, non? Porque son unha desgraciada e teño que traballar. Pero ahora... Fa no último fin de semana de agosto. De agosto? Sí. Bueno. Entón este ano vou levar o trator. Se queres vir, levo ti tamén, Pero solo si entramos montados no trator. Home, claro. Eu levo por no remolque. No remolque do trator. Sí, no remolque do trator. Para que pensas que leva o trator? Vale, pois... O trator levo eu, a ti non cho deixo. Xacobo do Pontefarruca, os seus compañeros están aquí hoxe no Voltas co Prato e a ver que lle facedes, porque piden algo de festa. Algo de romería, algo de romería. Ideas de romería, claro. Que podemos Que é o comer que se nunha leva a unha romería? romería? Unha tortilla. Unha tortilla, claro. Pois eu vou facer unha tortilla. A tortilla. A tortilla. A tortilla. Vamos facer unha tortilla con pementos, que a mí como máis me gusta. Moi rica, Pero despois vamos a meter un crocante de orella por riba e vamos a facer unha salsa brava para que pique, para que tire do viño. A orella se prensada, que te sei? Esta orella prensada, mira. Esta aquí, que xa me cortaron na charcutería finiña. Vamos a poñer na grella para que quede crocantiña e despois unha salsa brava. Pedazo bocata, Xulio Mato. E igual hai unha sorpresa. É un bocata de que? De tortilla. No, de tratar... Dos té. Aí está. Bocata de tratar de vostede, de Xulio Mato. Moi ben. Xulio Mato de bocata, Begoña. Begoña pensou en moitas cousas. Pero, neste caso, dixen eu, non está... Eu o primeiro que dixen, vou facer un bocadillo de churrasco. Sabes? Sí. Pero por iso non temos parrilla, onde vou facer un churrasco ao forno que me asesinan? No. Churrasco ao forno? Non se pode facer. Aparte, cantos fornos hai nas romerías? Claro. Pero, Cero. xa estamos cas túas triquiñuelas, pero desta vez non vas a vir conmigo. Que vou facer? Vou facer unha pizza frita. Triquiñuelas, Sí, non me mires con esa cara. Vou facer unha pizza frita de chourizo criollo e por voulle poñer queixo de arzúa
Chumichurri. ¡Oh! Chomichurri, dixo, chomichurri. Chumichurri, chumichurri. Onte dixen crolo. Da igual. Bueno, temos un pan pizza, unha pizza de criolo máis queixo de Orzúa e por outra banda temos un tengo que empezar, bocata de tramar... De tratar de vostedes. De tramar. De tratar de vostedes. Señoras, señores, cociñamos cociña de romería, bocatas, de todo, unha volta escoprato, marchamos con Begoña Vázquez. Veña, vamos alá. A ver. Veña. Que recomiendo para que usted viva la vida color de rosa sin preocuparse por la vejez. Y si una guayna le estás hablando y declararte... Canción de festa. Non entendín a canción moi ben, pero bueno, vale. Era demasiado moderno. Non pasa nada, receitas de festa, receitas que levades a unha romaría, que levades a unha festa, cando se come por aí no monte, cando se come no monte. Mira, eu hoxe vou terminar no forno. Vale. Pero poderíamola facer sin forno, perfectamente. Por exemplo, Porque a pizza vai ir frita. E pois podémola comer así templadiña que vai quedar super rica. E se levas un camping gas, se che vale. Xa che vale, bueno. Levas un camping gas. Non fai cociña quen non quere. Exactamente. O sea, eu. Claro. Quen non quere. Que fixetes co bol? Por que daches Tiñese así? unha volta. Porque eu dou así voltas cando estou na cociña tamén me gusta ver É así. para relaxar tú. Sí, no, enróllame. Xa está. Moi ben, a xente da casa que nos chame, como sempre, ao 664-483419, teléfono a voltas co prato, como sempre, estamos aí, xa nos tiñades que ter guardados, pero, bueno, non pasa nada, vámoslo perdonar. Así que, seguídenos tamén no noso Instagram e recordade que repartimos cartiños, vai haber 50 euros para os que chamedes durante o día de hoxe. E, ademais, temos que dicir que 12 pampizas... 12 badaladas. Exactamente. Seguimos con a nosa campaña. E 12 criollos. 12 badaladas. Ah, que é E verdade. 12 bocadillos. 12 badaladas. Exactamente, vale, ahora sí. Ahora sigo. Atento, Josi, hum. Bueno, que temos aquí? Fariña, vale? Unha fariña normal de trigo, neste caso. Vamos a engadir un pouquiño de... Eu sempre uso para a pizza unha levadura prensada de panadeiro. E despois, auga. A ver se me das un pouquiño de auga desa. Sí, eu che dicir que Botamos queres unha toda. pouca. Sí, pero é para amasar primeiro así un pouquiño. No, todo non. Aí vamos amasando. Así? Así. Sí, Mais? por ahora sí, no, por ahora así. E botarme un chisquiño de aceite. Sí, algo máis. Home, a ver. Tens que ser un bo compañeiro de mesa. Aí, a ver, espera. Aí vai. Mais. No. Así está Sí, ben. unha gotiña máis. Veña. Xa está, un pouquiño de aceite. Así? Así. Perfecto. E sempre digo que nunca se pode mezclar. Non podemos botarlle a levadura, botarlle o sal. Entón xa, cando a levadura está toda mezclada ca masa, vamos a engadir un pouquiño de sal e xa temos a masa lista. Pois Begoña, como Vale. sabedes que é experta en masas, pans e pizzas, vámola deixar porque vai sobradísima. Doblar Imos- tamaño e triunfar. Non me deixaches nin acabar. Nin acabar me deixaches. Doblar tamaño e triunfar. Begoña Vázquez, poetisa, filósofa, compañeira, amiga. Ah, no, e cociñeira. filósofos son bastante, Vamos con Xulio, veña. Isto xa é máis de... É un pouco máis de... Máis de romaría, sí, o de antes... Esto que de mayores. Sí. Isto xa é un pouco máis animado. A golpe de martes no voltas co prato, cociñando en directo na televisión de Galicia. Xulio Mato, que vas facer? Tortilla. Moi ben. Mira, teño aquí Aquí, vale a facer. allo, un par de dientes de allo, Sí. unha cebola Sí. e un pimento verde, vale? Vale. Porque a mí a tortilla gústame con cebola e con pimento verde. E como ves, teño o lume bravo porque vamos fritir. Estamos fritindo, non pochando, Más bravo que ti. Más bravo que a min. Más bravo que a min Quen é máis brava, a cebola ou ti? na Ponte Ferrucas. Si nunca fuches. Pero vou ir, Va, só. Vou ir. E Alá. vais a falar da miña visita. Da túa bravura. Da túa bravura. Sí, sí. Ponte Forruca, enlace, última fin de semana de agosto. 29 e 30. É que ti non sei sabes, isto é certo, eh? Sabes de que é o meu traballo de fin de máster? Non é broma, eh? Isto Non sabía como decirnos que ten un máster. A ver, non é broma. Eu teño un máster en industria musical. É a única persona que o ten. É que fixeches tú solo. Isto non é broma. Claro, é verdade que Teño un que máster faz pola eso? Universidade de Santiago de Compostela de industria musical. E o meu traballo de fin de máster, isto é verdade, vou no traer, eh? Pero por que vai? Vou no Para traer. cantar nunha orquesta. O meu máster de... O meu máster... Esta O meu sí que traballo de fin de botaches. máster é sobre as verbenas en Galicia, sobre as verbenas e as orquestas en Galicia, sobre o eso- impacto económico. Por eso vas a todas. Por eso vou a todas, porque Claro. as tiña que coñecer. Claro. Cal é a especialidade? Xilófono? Mira, vou calar.
Vamos chamar ao noso convidado de hoxe. Calan. As cunchas nas verbenas galegas. A botella de anís, a botella de anís. Veña, vamos chamar ao noso convidado de hoxe. Recibimos con aplauso a Xacobo de Laza. Un aplauso para ele. ¡Ole! ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Moi ben, moi ben. ¿Cómo estás? ¡Qué guapo ves, eh? Hombre. Bueno, teño que dicir que temos que dicir Sí, que a hai nos que trouxéronnos cada en seu mandil Efectivamente. vos tres, o que pasa que Bordao. por imaxe non podemos poñer porque se ve mal. Sí. Entón Bueno, non dixéronnos, pasa nada. Non pasa nada. Chámase Muaré. Sí, Para que esas saiba a cousas- xente da casa que se ve despois así un pouco mal, entón non o podemos poñer, pero témolo, e temos fotos. Aí está, Temos subirémolas, fotos, e Vamos a subir ás subirémolas. redes sociais, exactamente. Xulio, que lle faz aos da Pontefarruca? Unha tortilla, que non hai romería sin tortilla. Eso é Xacobo. verdad, Mira, pero vexo moito ingrediente. dime que te así. gusta con cebola e con pimiento, por favor. Gústame con cebola, sempre. Bueno, A perfecto, tortilla a min tamén. de patacas sempre con A cebola. min tamén, mira, vamos a dar caña porque que quero que frían, vale? Que fritan, non que pochen. Sí, no, dalle, Vale. tú dalle aí. E a orella, que tal te levas ca orella? A min gústame comer moito a orella. Sí, bueno. Pois ves ao sitio, porque mira, toda esa é para ti. Oye, De eso se trata. Neso os tres e contigo 4, neso parecemos. Pues venga. Dásenos ben. Neso Mira, parecémonos. Vamos a botar aquí. Temos aí 5 patacas ou 6, Tortilla, dependendo do orella, tamaño, vale? pimento. Tortilla, orella, unha salsa brava que che vou facer tamén para botar, porque vou facer este bocata. Ah, claro, Vou facer ahora. un bocata de tortilla. Acordou Carallo. contar a verdade. Vale? No, no. Este bocata de tortilla. Sí, sí. Todo, de arriba a baixo. Si vai ser o bocata. O bocata. bocata. O bocata. O bocata. Tortilla, orella, unhas piparriñas Ah. e unha salsa brava. Pregunta para sumar É unha puntos. sorpresa igual. Coita, pregunta para sumar puntos nunha romaría. Canto vale un bocata como ese nunha romaría? Canto credes que está valorado un bocata como ese? Así grande, inteiro. Pregunta de concurso. Pues a ver, A ver, yo va. creo que tranquilamente 15. Igual 15 euros, igual chos cobran. 15 15 euros. Ben, Por todo iso, por todo iso. Sí, por todo, hombre, Claro, por todo, por todo. Por todo, 15 ou 20 euros igual chos O cobran. precio que están os ovos, pouco me parece. Por eso, por eso. 15 ou Ahora que 20 as pitas euros. empezaron a sair, 10 ovos llevamos a botar, vale? 10 Vamos a ovos. hacer unha tortilla de 10 ovos, que xa están aquí. Xa van 4 euros os huevos. Ben batidiños, Sí, Xa van 4 euros cremosos. os huevos. Son 4 euros os ovos. Xa está, o sea, Vale, é verdad. Máis, hai que cobrarlo 20 euros. Hai que cobrarlo 20. 20 euros. Vamos a deixar a Xulio aí iniciando o seu Cremosos, bocata. gústame cremosa. Vale, pues doy, Queremos. non te preocupes que vai ser buscando gloria. bechamel, vai ser bechamel. Perfecto. Atención, porque aquí estamos xuntando o Ríos, Berín e Laza, 3 en 1. 3 en 1. Triángulo máxico casi podría ser isto, Casi, eh? casi. Casi podría ser, pero non é. No. Pero bueno. Bueno, Ben. ben. Bueno, a ver, Bego, contalle que vas facer. Pizza de criollo, arzúa e chumichurri. Bueno, Como o ves? un experimento así un pouco É frita. moderno. Frita. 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 Eu as pizzas sempre foron ao forno, É pero... potente, é potente. Si no, entre o chimichurri e o criollo. Isto non che vai... Esto é Non che vai... para pegar, Esto hai que para pegar aguantar. do licor café. Como se pega con do licor café? Así. Si no, eu sempre digo que hai que facer unha película Claro. no estómago É verdad, para claro, aguantar é toda verdad. a noite. Que- Con isto aguantas, Que eh? normalmente chamase protector estomacal. Pero nada, isto eu creo que ben. A ver, o criollo, Mira. ben. A A masa. masa. Como a ves? Eu vexo a ben. Mala. Boa. A magia do directo. Claro. Esta foi a que acabo de facer ahora aquí, que tenía Ben. que... Tú mira que maravilla, eh? E o que subiu esto. Oye, así dá gusto. Oe, ven pa casa e cando faga eu algo, tamén xa o tras Non hai preparado. problema. Calquera os frega. Vou este. pasar os chourizos e o que vou facer agora, despois, é amasar cun pouquiño de semolina para que nos quede Sí. crujiantiña así a masa. Bien, eso Vou sacar bien. unha boliña, vou nas tirar así cor dedos. O que si, un tip para Sí. min, moito queixo. Gustache moito queixo, Sí. que se Non, derreta tip, ben. non, un consello para ganar, te dicir. Bueno, Un consello eu digo para yo, ganar. Vale. nunca se pode barrer pa casa. Eu quero a moito, pero No, hoxe... no, é que a xente é legal. Hoxe veremos. É que somos legais. Sí, o que máis lle na máis tua- lle guste, Na tua provincia sodes todos moi legais, non? o que máis lle guste. Home, Xa está. Xa te está faltando aceite por falar mal. Mira, vamos a preguntar a Xacobo. Xacobo, cal das dúas levarías ti así? Se tes que coller unha para levar para a Romaría, sen probar. sen Ou para probar. vender ali, para poñer ali a vender. A ver, é que o bocadillo triunfa moito a certa hora. Ya a pizza, E chupa, ojo, chupa, eh. chupa moito. Empapa, empapa moito. o bocadillo empapa sí, sempre. É así. Eu creo que hasta o final... Non vas a ver. No. Pois, voute mandar, tes aí máis xente con mandilón. Sí. Voute mandar para ali con Séntome, eu se vexo que tal, boto así un Ti vas ollo. fichando, Sí, sí. sí, sí, sí. Veña, un aplauso para Xacobo, ben de Laza, está con nós. No voltes cobrar de Televisión de Galicia.
Bueno, señores, acaba abril e xa ventamos maio. E para ser sinceros, aquí xa temos moita gana de festa, é así. E ollo, que para falar diso tamén teño datos. Polo visto, só nos meses de verán temos máis de 3.000 romarías en Galicia, o que nos sitúa os primeiros da lista no ranking europeo. BUM! E por se isto fose pouco, temos ademais 12 eventos de interese turístico internacional. A saber, o Santiago Apóstolo, que foi o primeiro en recibir este recoñecemento, case un mes de troula, que vos recomendo visitar polo menos unha vez ao ano. Vos ide marcando na axenda, porque aí veñen o Festival Celta de Ortigueira, se sodes máis musicais, ou a Romería Vikinga de Catoira, se queredes algo máis salvaxe. Que sodes de evento gastronómico, pois temos a festa da Lamprea de Arbo, o cocido en Lalín ou o polvo do Carballiño. Contádenos cal é a vosa favorita, como sempre, en @voltascoprato, onde vos seguimos, e nos seguides tamén. Pois é unha cara un pouco rara, verdad? Ou foi cousa miña? Sí, verdad. No programa das trabucadas. Non me trabuquei, perdona. Por ler mal, Non me trabuquei. Outra cousa foi que non Ler entendí mal. moi ben a última frase. Vou fritir. É o que ten improvisar. Aiches, vou fritir. Mira. Vámonos ver, vámonos ver. Masa. Vámonos ver, Ahora porque vamos a Begoña... fritir. Aí vai, claro. Begoña está fritindo. A ver, eles estaban nunha tortilla, fera calquera. Perdona? E puxenlle a semolina. Ti que estás facendo empanadillas? Non, empanadilla, isto se queres empanadilla. Ai, que xente. Te poñas farruca, Ui. A semolina que fai. Darlle un crojiantiño así máis a esta base. Vale. Vale. Vámonos a deixar medrar un pouquiño. Deixa medrar. Deixámosla medrar un pouquiño. E despois, vou a poñer nunha bandexa. Ajá. Ole, bravísimo. Vou a poñer nunha bandexa, vou poñer o criollo. Un pouquiño de salsiña de tomate. Pa unha verbena. Poderme anotar no teu máster ahora. Estou che dicindo que mañán vou traer o título. No, querémoslo ver. Home, claro. Mañán vou no traer. Toda Galicia quere ver o título. Estáche quedando máis bonita do que eu pensaba. Claro que si, xa verás que rica queda, Xulio Mato, a ver que Dígame. nos conta este home. Estou abrindo pan. Bueno, que traballo, Algún truco para a xente para abrir o pan, ou non? Nada, hai que abrirlo cun coitelo de serra para non desfacelo. Non hai máis truco. Atención, bocadillo de tortilla. Venga, vamos a Con cortar. orella Vamos a prensada. cortar as orellas, que se vayan planchando, que senón... Eu teño moita plancha, gañota, xa sabes. Mira, botamos a orella na plancha, que pensei que iba a estar máis quente, porque me estaba dando un calor, pero resulta que non. Xulio, haberá algún día no que ti digas que vas ben de tempo? Sí, No. non vai ser hoxe, pero sí. Aí está, que se nos vai facendo, vale? E aquí temos unha cebola que se nos churrusca. Espera, que che vou comentar o chiste da directora. A ver. Porque me acaba a chistes da directora. Sí, é moi chistes. Ahora quero ser guionista do Land Rover, dixo. Aí sí. Sí. Dixo que hoxe tes moita plancha. Deixanos un humor a nós, Inés. Ten un máster en humor na tua universidade. Sí, con nada, con... Mañán subimos unha foto con o meu título de máster, Bueno, salsa, mira, cebola, Soy igual. tomate. Ti traenos o máster, despois xa seguimos falando O do máster, tema. si, traemos o máster entero. Claro, ahora di, non ten tempo, di director, non ten tempo, ten que facer a salsa. Claro. Claro, por veña, espabila. Vamos ca salsa. Allo, cebola, un poquinho de aceite, tomate. Tomate. Vale. Vamos a meter aquí un poquinho de pimento picante. Aí, pa a noite ven moi ben eso. Sí, un poquinho de Aí, pimento. cando estás vendo aí os concertos e tal, un pouco de pimento ben Un pouco que... de pimento doce. Mira como salta esto, arrímate aquí. No, Vamos a non vai volta. ser hoxe. Mira, e vamos a botar tamén, ahora cando se nos faga un poquinho isto, unha culler de fariña Sí? e un poquinho de agua. Moi Nada ben. máis, nada máis. Moi ben. E sal. Vale? Como me vai prestar isto, ás Ah, que 4 sí. da mañá, no Ponte Farruca, aí, Hombre, despois de non sei cantos cacharros, vendo os concertos... Me cago como saltes a orella, chaval. mira como ule, Como saltes a orella, Sí, como diría a directora, a orella saltarina. Aí está, veña, pues vamos, teño que seguir. Con que sigo? No, Sacando no. as patacas, porque senón non fago tortilla. Vale, pois nada, ti siga o teu, vai rapidísima. Xacobe, que batidiños Vamos con teño, Begoña que quere ir ao forno, veña. Quer ir ao forno, Begoña vai mal. De salsa. Pampiza frita de Begoña Vázquez, que está botando por baixo tomate, Fritina, tomate. criollo, e agora vai meter queixo de Arzúa. Vamos a meter queixiño. Dixo que lle cargaras, Sí, voulle cargar. Xa tiña idea, pero Xa tiña a idea, pero... Sí, siempre. Por si acaso, Por si acaso. que parezca unha pizza de romaría.
Taratata. Canto crees que pagaría a xente por isto, nunha romaría? Bueno, eu creo que estaría ben, ao mellor de precio, xa que leva un chourizo criollo máis ou menos, leva bastante ben de queixo, uns 8-9 euros, non? Bueno, Está ben, non? Este é PVP, non? Precio Sí. venta público. Sí, precio venta público. Vale, 8-9 euros, carai, se faz uns cantos... Aí vai. Montamos ali un Temos que chiringuito, montar unha food truck Sí. de pan pizzas. Eu teño food truck. Vos todos, Solamente hai que rotulala. tempo e temperatura, Pois, a masa está feita, uns 204 minutos. para que se faga tamén por riba, non? Sí. E agora, como Chimichurri. di un colega meu, a chimichanga. A chimichanga. A chimichanga. Vamos Veña. alá, espera que teño que coller un cacharrete que temos que ir un pouco rápido, que nos pillou o toro. Un pouco de auga morna. Moito nos pillou o toro. Oiche, de todas formas, ahora vades ver moitas cousas, moitos ingredientes sobre o chimichurri. Sí. Pero hai chimichurri bo comprado tamén, Tamén, home, tamén. Sí. Pero mellor facelo, home. Mellor facelo, tedes Sí. aí os ingredientes, idelos anotando. Facedlle caso a Vamos Begoña. alá, ourego, tomillo, ou que romeu, tomillo. Ostras. Xa non sabe o que lle botou. Albahaca. Xa non sabía o que... Alfábega. Alfábega, que eu isto non uso. As ervas así. Entonces eu teño aquí tamén unhas pouquiñas frescas que... Se a ti colles todas as flores de San Xoán e botalas aí. Home, Bótalas. non é o mismo. Coandro e perixel fresco, vale? Vale. E voulle picar tamén 2 allos. Vamos botar un pouquiño deste do tallín este, sabes, que Ajá. lle vai dar ese color así. Aí vai. Ala. Xa estou nerviosa porque estamos moi pouco tempo hoxe, Ai, Begoña, Vamos que mal picar. vas, Vou mal. Mira, isto pode facer un montón del e conservalo na neveira Co ben que se vive na tranquilidade. tranquilamente uns 30 días, vale? Canto dura? Uns 30 días. Leva vinagre, o vinagre E é conservante, leva aceite. 30 días, Sí, neste caso leva erva fresca, pero se o botamos dura máis, se o Esto usamos non se che erva vai seca. queimar. Sí, pero teño que darlle a volta. Vexo un pouco... No, velo xa negro, que está xa negro Sí? seguro. Bueno, Pero teño un ano forno, librou no límite. Non pasa nada, porque teño un ano forno que pensei que me collían as dúas e non me collían. Librou no Pilla límite. no forno. Aí vai, vamos a botar a erva fresca. Teño aquí vinagre. Vou robar un plato, Bego, que non teño. Sí, roba, roba. O sea, hoxe están desnortados perdidos, Mais, Vades, normal. vades a 200 por hora. Claro, porque nos queda pouco tempo, temos que terminar os platos. Mira aí, os ingredientes todos que leva a chimichanga, como di Chimichanga. o meu colega, o chimichurri. Pues está guai, esa palabra, Me gusta, chimichanga. che, Sí, gusta, chimichanga, mola, mola. exactamente. Un pouquiño Pues de veña. allo picado. Mételo dentro. Eu, mentras tanto, fago a pregunta de concurso para a xente que está na casa. De que romería estamos falando no día de hoxe? Que é de preto da zona de Begoña Vázquez. De Laza, Ponte Farruca. Ponte Farruca de Laza, 664-4834-19, chamade ao Voltas co Prato, 50 euriños en xogo. Como se chama a romería do último fin de semana de agosto de Laza, da que estamos falando no día de hoxe? Ponte Farruca. Ponte Farruca, Ti poste Farruca ou que? Eu poñome bastante farruca moitas veces. Pos. Dou fe. Sí. Pos. Veña, Sobre todo con vos. con nós. Sí. Deixamos a Bego aquí, mesturando Xa o temos listo, chimichurri. Xulio Mato. Buah, Tómalo. teño un marrón. Tómalo. Teño un marrón. Bueno, polo menos teño Bueno. unha tortilla. A tortilla Moi está. ben, A Xulio. pataca igual non está moi feita, pero... Moi ben, que cor tan a tortilla está. bonito. Mira, como le vamos a dar un aplauso a Xulio, por favor. Veña, un aplauso. Por conseguir... Que conste que quería que levara todo esto, pero non me dou a vida. Non me dou a vida. Querías facer outro tanto de tortilla? Home, claro, unha tortilla como de tratar do este, dixemos. Pero mira o que fixen un pouco de trampa, un poquinho de queixo tamén. Oh, fixeches trampa da boa, Escoitei que gustaba o queixo por aí e dixen, Moi ben. vai. Veña, Bueno, pero vamos. veña, Mira, mentres- mira o punto, pouco se fala do meu punto, Mentre Xulio vai montando, nós imos falar co público da Ponte Farruca. Imos falar con Chocobo, vamos falar. A ver, Fantástica esta fiesta, qué fantástica, Ay. fantástica esta fiesta, esta fiesta con amigos y sin... mira aquí, Mira que representación temos, Un cadro ben montado, Efectivamente. Bueno, Chocobo, xa que estamos aquí, primeiro anima a xente a ir. O meu sempre animo a todo o mundo, pero último fin de semana de agosto, non pode haber naide en toda Galicia que non veña a Laza ese fin de semana. Pois estades todos convidados e convidadas a ir a Ponte Farruca en Laza. Vamos facer, se che parece ben, unha enquisa entre a xente, porque está vendo aí as dúas receitas, a de Xulio e a de Begoña. Entón, vou vos pedir que levantedes a mão según vos guste máis ou pensedes que vai estar máis boa unha ou outra. Quen cree que vai estar máis boa a de Begoña Vázquez, que levanta a mão? Un, dos, tres... Oi, aquí a xente está sequisma, Está
non vai contigo, Begoña. Non vai contigo. Me gustan os chourizos. Atención, espera. Quen cree que vai estar máis bo de Xulio Mato? É que o bocadillo. Desastriño absoluto, Drama no a voltas co prato. Bocadillo de tortilla e... Imos ver o de Begoña, a ver se damos un pouco de sorte. Sí, a ver, Vamos a ver, Un venga. aplauso para Xacobo, está con nós, a voltas co prato, de Televisión de Galicia. Ábrelle aí o forno a Bego, por favor. Abre o forno, vírete pa aquí para que te vexan na casa. Aí está. Aí vai. Guau, cuidado, ten atención, pintaza, Isto merece un tachán. E tamén merece, aínda que non o botarades, un aplauso, tamén o merece. Esta ten pintaza, Aí vai. Guau. Vamos a cortar. Sí, é que enfrío un pouco, porque... Sí, porque senón vas a Dixo queimar. Bego que a prezo de 8-9 euros nunha romaría. Máis barato co bocadillo. Máis barato co A ver, bocadillo. vai ca- Non ahora compares, esa é a está pizza da cousa señorita- cara. É a pizza da señorita Además, Pepis. cobranche sempre a consumición un pouco, bueno, daquela maneira, non? sempre. Claro, entón... Claro. Vale, Begoña, podía cortar no prato. Non podía cortar no plato. Non te rías, cañotas, porque hoxe Begoña, así non se gaña. Isto Begoña, isto nas romerías pasa, pasa na Así romería. moito, cando sales sobre todo... Claro. É que queima. No, descontamos de €1, señora, non se preocupe. Vai de regalo. Isto vai de regalo. Isto vai de Que te regalo. va a Ule voltar. ben, Ule ben. Eso hai que decirlo. Pois esta Agora que nos... faltalle Trae o o final. Salga final. este. Aí vai, un pouquiño Aí está. así. Pois aí está. O toque, este é o A toque. pizza frita de Begoña Vázquez, un aplauso para ela. Vamos. Con Xulio Manto. Bueno, Bueno, pues aquí estamos, a ver se vou montado aquí. e o que temos aquí é si Aí quere está. tratar de vostede. Mira, Sí. Sí, pan, tortilla, o queixo. sí. Botei unhas pouquiñas Ajá. piparras Pódelle tamén. botar E máis, agora si queres. Bueno, E agora vamos a botar un pouquiño eu vou desta te dir salsa unha cousa. picante. Xulio, nos festivais hai xente que durme en colchóns peores que ese, Totalmente. Hai xente que durme a Mira ras de chan. que Pero isto é para unha persona, para Esto unha familia. Sempre facemos para compartir. Isto é para compartir. Mira, agora hai que apretar para que Aí se está. integre Sí. todo. Compartir es vivir. O festival que faga isto, a festa galega que faga isto vai ter máis xente. Home, Eso- mira, eso é pai, así. mira que corte ten este bocata, Ole. Mira que maravilla. Vale, pois aplauso tamén para don Xulio Mato, creador Madre dos mía. bocatas imposibles. Vamos probar. Probamos. Aí, para adiante, A ver. ao cabeceiro da mesa, aí á dereita. Aí á dereita. Pois Xacobo ben de Laza, quere escoller unha receita que lles caia ben no Ponte Farruca e ten dúas diante, pois, moi apetecibles. A verdade é que sí, así que chegou un Ni tan momento... mal, cocho me churres. Cando queres podes ir probando xa o de Begoña, sí, máis fácil de comer é. Primero vou probar o criollo. Vale, ti como Ai. queires. É fresquísimo, Nós, mentras tanto, repetimos pregunta de concurso para a xente que está na cá. Xa. Iba a preguntar, pero non. Imos a Cedeira. Anabel, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Ai, non sei se estas dúas receitas chiulen así un pouco a verbena, a verán. Sí, totalmente. Hai algunha que che chiste máis? O bocadillo de tortilla. Moi ben, moi ben. Tá a xente co bocata, dalle que dalle. Ti vai probando, as dúas, Sí, ti vai dando. Se che Teño trouxe aquí aí para toda a noite. un pouco máis de... Veña, Anabel, por 50 euros quero que me digas que romaría organiza ou está na organización o noso convidado do día de hoxe. En que romaría? A Romaría de Ponte Farruca. Moi ben, un aplauso para Anabel que leva os 50 euros que voltes co prato. Gracias. Ya sabes, pollas. última fin de semana de agosto. Un bico grande, parabéns pelos 50 euros. Eu como. a mancharte, Chao, Parabéns, chao. chao. Pois já está Anabel, que leva os 50 euros e agora Xacobo está intentando ainda facer a digestión do primeiro. Pois cando acabe coa digestión do primeiro, vai co bocata de tratar de vostede. Antes de nada, parabéns aos dous porque fustes na llama e Pois xa tivemos quedou apurados, Complicado. e quedouvos ben. Apurados, Así que, Complicado. ai, creo que hai ganador, Debemos apurados. Eu creo que hai ganador, Queres que o diga eu ou dilo ti? No, primeiro Vale. teño que decir, Que sí. teño que decirlo. No. Ñam ñam. Ñam, ñam. Qué rico. Que rico. Ñam, ñam, que Ojo. rico. Xulio Mato. Ardúas, ardúas. Pois terme que dicir quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe. Pero teño que decir que eu quédome e lévome o bocadillo de tortilla. O bocadillo, Xulio Mato, aí está. De tratar de vostedes. Señoras e señores, nos marchamos. Queden 4 días de Cora Galega ás 10 da noite a penaltis na Radio Galega e a última fin de semana de agosto, Ponte Farruca. Chao. Entrego a la cocina con Juana y con María, hacer una tortilla y se
solita. Ay, deme una tortilla con cachu no me gusta. Échele mucho chile y sáquele la semilla.